O reloxo está a piques de marcar as 12:30 e a cociña do posto que o Carlos Oroza ocupa no gastroespazo da Praza de Abastos de Pontevedra bule de actividade. Alumnos de primeiro encargaránse da degustación que hoxe ofrecen a un grupo de 30 comensais. Estamos abrindo un pouco as portas para a xente que nos conozca e que vexa que estamos facendo as cousas con reales para que os chavales, pois, cando acaben, teñan un posto de traballo e vean capacitados. A temática desta xornada é a cociña con produtos de primavera, pero moi importante, todos teñen que ser do propio mercado pontevedrés. Un pouco da filosofía ahora do centro, que levamos practicando xa bastante tempo, que ahora se fala moitísimo de produto local, produto de temporada, kilómetro cero, que fala todo o mundo, e sobre todo comercio local. Entonces, esa é a idea que se está traballando esta semana. Empanada de millo e trigo con hortalizas, croquetas de moluscos, peixe rebozado con allo e perexil e maionesa de lima, albóndegas con patacas novas, macedonia de froita con queixo fresco e granizado de menta é a proposta da que hoxe gozan os comensais. O menú é cerrado, que explicamos a xente os produtos que son propios nosos do mercado, entendemos que iso é calidad. Sendo humilde, porque non damos dispendios, pero sí calidad porque é frescura. Para esta actividade, a parte central do gastroespazo colle forma de comedor dun restaurante. Ademais de cociñar, será tamén o alumnado quen se encargue do servizo. Os rapaces van sacando a comida, eu dirixo un pouco para que vaya todo un pouco organizado. Creo que esta actividade é perder o medo ao público. O Carlos Oroza comezou a organizar estas degustacións en abril. Fan 2 por semana e explican que aquí gaña todo o mundo, o alumnado, os praceiros e, por suposto, os asistentes. Na escola ao final damos de comer, pero aos profesores e aos alumnos. Así vemos a xente, por lo menos pues, temos un pouco máis de confianza con nós, porque si no... Claro, venen 30 personas coa reserva previa feita, pero é que todos os días nos aparecen 15 ou 20 máis que venen preguntar. Derivas a Fervella ou derivas a Javio de Olmos Gastrobar. Entonces un pouco se genera esa cousa de que, bueno, estamos nós, si sobra o que temos nós, outra xente vai a vivir do que nos sobra nós, e eu creo que estamos todos contentos. Bueno, un día vinimos acá a visitar el mercado, los encontramos ahí que conocemos a la gente y nos propusieron anotarnos para venir a esta visita, a esta degustación. Pues ayer estuvimos comprando abajo pescado y luego nos dijeron que se hacía arriba y entonces dijimos, pues vamos a probar. Que nosotros en Navarra también hay una escuela de cocina y solíamos ir, y de ahí salió el tema. Para participar nunha destas degustacións é imprescindible contar con reservas. Se non queren perder a seguinte, estean atentos e garden a súa praza na web do centro.